cos aros de Cuba, É unha mezcla ferro-madeira. ferro-madeira. Mi madre. Este é un pai con neno. Esta é túa. Sí. A do colgado ahorcado, é unha época Unha que época levaba o Manolo en medio de prisión. un pouco negra, non? Sempre época moi- os artistas reflectides moito o que vos pasa. Sí, Entón, este a mai cun da meniño, este tamén Manolo é Esto- ferro e madeira, Sí, foron as series. este ya outra é na mesma época, Sí. isto é de Cireixón, é un dragón, e a muller matando o dragón, por un dos lados está, Esta é túa. sí, Vale. E esta é a do lume. no. Non, Isto tampouco. é no galo, que pasa que está con Pero por aceite que de está tan linaza, negro? porque o aceite de linaza puxo negro. Ah, Isto é unha raíz de nogal, que cando fixen isto ainda non ardera. É moi simbólica e tal, isto é dos últimos momentos, a Iso foi color. noutra época, xa fora Sí. cando época de color, xa é algo reciente. E os paus son de almendro. Almendro. Xa almendro. E aí semexándonos que casi nos molla. hai moita diferencia de traballar un tipo de madeira a outra, dureza ou simplemente que vos encontredes ben con ela, non? Nós traballamos un pouco madeiras encontradas, Pero Entonces- traballar máis a gusto cunha que con outras, está claro que sí, que cuanto máis... E Ese está castañero, unha corteza, isto sí que está queimado. É unha parte queimada isto. E isto tamén. Isto é olivo, isto non neste incendio de ahora, pero Sí. isto está queimado. Isto foi unha parte queimada. Esta xa é unha obra máis antigua, esta é unha pieza moi bonita do Manolo. Xa nogal. De nogal. E ten aquí tres indicando na outra figura. Contádeme un pouco, por que traballades unha ou outra? Porque vos apetece? Porque encontrades algo nesa madeira? No, realmente eu por lo menos porque me caen as mãos nese momento, algunhas veces caiche castañeiro, outras veces cai almendreira, outras veces cai... Non é porque busques, non? A veces busca, Sí. pero bueno, normalmente traballa. E isto sí que é reciente. Isto é agosto de 2025. Iso mete un pouco de medo, Sí. Sí. A min Méteche medo, angústiame. A min angústiame. Pois isto foi o que pasou aquí o 25 de, o sea, en agosto. Non é medo, é angustia. Pois a angustia. Isto foi o que pasou aquí. E non é tanto a cara, que tamén Eu creo que isto parece como a Sí. cargasa, digamos, Sí. o esqueleto, non? Pois isto está aquí agosto de 2025. Isto foi o que pasou aquí na zona do 25. E isto pois son os gromos que van salindo. Este é a Cireixón e van salindo Despois do queimado, veñen os botes.